Ben, boas tardes. Imos aí comenzando a nexos, xa por respeto a todas as persoas que chegaron a súa hora e por non facelas agardar. Bueno, sempre é unha boa ocasión para falar de Cortázar, e ainda máis para falar de Cortázar e Galicia. Pero este ano, justamente este 2014, no que se cumpren 50 anos, bueno, 100 anos do nacemento de Cortázar e 50 da publicación de Rayuelas. Aí era o ano pasado, bueno, pois aí, sempre estamos de celebración. Pois sempre confundí un calendario que puxen de outra maneira. Pero moi ben, bueno, pois eso que decía, pero aparte desas dúas celebracións que eran celebracións tan bonitas, non das esperanzadas, hai unha celebración que non teríamos preferido non ter que citar aquí, que é justamente que neste mes de novembro, a principios deste mes, morreu Aurora Bernárdez, que foi, como xa sabedes, a primeira compañeira, a primeira e a última compañeira de Cortázar, e que foi ese fío que uniu a Galicia tamén, de alguma maneira, aparte de outra xente, pero o fío máis importante que uniu a Galicia. Esta muller, que ademais, a través dela, chegou ao CEGAI, ao Centro Galego de Artes da Imaxe, o depósito, o arquivo fotográfico e fílmico de Cortázar e de Aurora Bernárdez. Por tanto, a nosa relación a relación de Galicia con Cortázar e coa súa muller, con Aurora Bernárdez, é unha relación realmente próxima, é unha relación, entre outras cousas, de agradecemento por parte de todos nós, non? Porque de alguna forma colócanos nese mapa dos puntos de referencia de Cortázar no mundo. Pois ben, para falar justamente deste tema de Cortázar en Galicia, temos a Fernández Naval. Fernández Naval é a persona adecuada para facelo porque justamente el xa tiña publicado un libro anteriormente, un libro sobre Cortázar, que se chamaba Respirar polo idioma, os galegos e Julio Cortázar. E agora, neste 2014, acaba de sair este outro, o soño galego de Julio Cortázar, que justamente revisa o traballo anterior e engade unha serie de materiais posteriores, de información posterior, non? Aparte de eso, a Chico habrá que presentarlo como un escritor. Non vimos a decir en que traballa, vamos a centrarnos na súa faceta de escritor e tamén traballa, justamente. Un traductor, porque traduce tamén, igual que fixo Aurora Bernárdez e fixo Julio Cortázar, ele tamén traduce, pero aparte de eso é escritor, é un escritor de amplio abano, un escritor que tanto escribe para pequenos, tanto escribe para a infancia, e podíamos citar un par de textos como un que me gustou moito, e que agora igual non atopo, pero sí o atopo, do Corazón da Fraga, para os máis pequenos, e outro que acaba de publicar aí moi pouquinho tempo, Suleimán e Salúa, un libro, un álbum precioso, ilustrado por Ali Ali, e que está publicado justamente en 2 idiomas, en castelán e en árabe. Unha experiencia realmente moi interesante, vedes que tanto o texto como as ilustracións son para disfrutar. Tamén é un escritor de literatura juvenil. Entre as obras de literatura juvenil eu resaltaría a serie Xoso Espada, unha serie de detective en clave galega, que ten 3 títulos publicados, esperamos que siga publicando algún máis. Pero, bueno, ese é unha dos libros, dos títulos que aparecen, pero habría moitos outros. Ten, por exemplo, Historias roubadas, libros de relatos, Lentas de onte, Soños de mañán, do A ao Z con Misión Novoneira, un libro tamén moi interesante no que vai collendo palabras, a primeira palabra que empezaría por A, a última que empezaría por Z, justamente recreando o mundo de Novoneira e tamén en poesía. Aparte disso, é un escritor que escribe para adultos, que escribe narrativa e que escribe poesía. Escribe ensayo literario, como este que acabamos de citar, pero tamén escribe guías de viaxe, moitas guías de viaxe, guións, etc. Por non facer moi pesado a presentación, non vou a citar todo eso, pero o que sí me interesa tamén é resaltar
o feito de un par de cuestións, non? Por un lado, os premios que recibe, é un home premiado, ten o premio Cidade de Ourense en 1980 por A Fonte Abarañada, que é poesía, igual que o premio de poesía outra vez Cidade de Ourense de 2007 por Niño. Ten o premio de poesía Cid Vergara Vilariño tamén por Bater nas Sombras, o premio Xerais por O Home das Santas, por un libro por unha novela, e tamén o premio Irmandade do Libro, o mellor libro en galego de 2012 por A Noite Branca, a última das súas novelas, unha novela na que recrea o mundo da División Azul, un mundo que non estaba tocado dentro do que era a literatura galega hasta ese momento, e, por lo tanto, unha referencia. Gustaríame tamén citar, como non, eses libros nos que participa sempre Fernández Navarro, onde ides a topar absolutamente sempre, que son os libros que se fan e que son en sí compromiso. Nese aspecto, habería que citar Ver a Liberdade, escritores galegos por Amnistía Internacional, En defensa do Poleiro, a dos escritores galegos en Celanova, na defensa do Poleiro dese claustro, desa biblioteca que hai nese claustro, dese instituto que está no mosteiro de Celanova e que sabedes que en un momento determinado correu o risco de convertirse en hotel. Intifada, ofrenda dos poetas galegos a Palestina, Negra Sombra, intervención poética contra a Marea Negra, Volverse esa palabra, homenaxe ao represaliado do franquismo, é dicir, que sempre que vexades un libro onde os escritores e as escritoras se xuntan justamente para defender algo do que é necesario defender en cada momento, pois aí ides a topar sempre a Chisco. Entón, non quería dicir nada máis, non quería extenderme, simplemente darlle a palabra e agradecerte que este luns do Ateneo aquí con nos, falándonos de Cortázar. Próximamente, non sei se... Bueno, no mes de decembro veredes que se presenta, que a Consellería de Cultura tamén presentará este libro e presentarase unha exposición sobre Cortázar, pero que él nos fai neste momento de unha especie de primicia justamente para a xente do Ateneo. Por tanto, muchísimas gracias por estar e venir. Bueno, gracias Pilar, gracias Xunta Directiva do Ateneo Compostelán por convidarme a estar hoxe aquí. A verdade é que sí que vou un pouco atropelado con isto de Cortázar e Compostela, porque hai que falar dunha cousa en 18 días, teño que falar dúas veces. Entón, bueno, conseguín dividir a cabeza e o corazón en dous espazos, de maneira que o que vou falar hoxe non sexa nada do que vou a falar o día 18. Efectivamente, o día 18, dentro do marco dunha exposición que a Consellería co Fondo do Cegal en Coruña, co Fondo de Cortázar e de Aurora Bernárdez, vai a facer na Casa da Parra, presentarase este libro. Pero o meu compromiso con Pilar, cando falamos da posibilidade de vir, era para novembro, porque eu pensei que en novembro teríamos superado libro e exposición con creces, porque eu sempre pensei que a exposición estaría para o centenario de Cortázar, que foi o día 26 de agosto, e dicía, bueno, ainda que se retrasa setembro, malo será que para novembro estea todo isto liquidado e que xa podamos ir ao Ateneo tranquilamente a non facer dous actos simultáneos, porque eu sabía que na exposición tamén teria que estar. Pero, ao final, todo coincidiu así. A data que pactei co Ateneo era a data de hoxe, eu respetei a data de hoxe, incluso modificamos un pouco a axenda da exposición para afastar un pouco máis. Bueno, os que querades coñecer outro aspecto da relación de Cortázar con Galicia e, sobre todo, saber máis de Aurora Bernárdez do que vamos a falar hoxe, pois é o que penso centrar a intervención do próximo día. E hoxe vamos a falar, pasar por unha viaxe a través da relación que Julio Cortázar mantivo en Galicia e cos galegos. Efectivamente, como decía, bueno, non sei se falar de pé, igual o micrófono fai falta, non? É que, como está isto aquí, no, pero é que non pidas o micrófono, porque teño que manexar moito material. Vou estar aquí, ainda que prefería estar de pé, con vos aí. Non vos molesto, non? Non, vale. Entón, vou pasando así, o malo será, e cando teña que volver, me volvo, vale?
Que? Vamos a esa, veña. Así estamos ben, non? Vale, pues vamos a. Bueno, efectivamente, como decía Pilar, o día 7 deste mes falecía Aurora Bernárdez, con 94 anos, unha muller excepcional, dende moitos puntos de vista. Fundamentalmente, sabedes, moitos de vós, que era unha traductora dun prestixio internacional enorme, porque traducía fantásticamente de 3 linguas, o castelán, dende italiano, dende o francés e dende o inglés. Moitos dos libros que temos como referencia nas bibliotecas das casas están traducidos por ela. Desde logo, todo o Italo Calvino que vimos nos anos 70 e 80, eu creo que o último libro que traduce de Italo Calvino son as 6 conferencias para o próximo milenio, a partir de aí xa non, por cuestións de idade, porque se xubila ademais, pero todo o Calvino que nos chega da transición en adiante dela é, entre outras cousas, do francés, moita literatura do francés, pero é, por exemplo, aquela edición mítica da náusea de Jean-Paul Sartre, de Losada, que curiosamente Cortázar vai a facer unha crítica, unha reflexión nunha das revistas galegas de Buenos Aires no seu momento, antes de conocer Aurora. Desde inglés temos as traduccións de Nabokov, fantásticas traduccións de Nabokov, ou todo o Cuarteto de Alexandría que mercábamos nos anos 70 na edición de Edasa, de Durra. Son centos de títulos traducidos por ela, que ademais chegou a ser traductora na UNESCO, e tivo por xefe durante a última etapa a José Ángel Valente na UNESCO. Ben, Aurora, descendente de galegos emigrados, pasou unha etapa da súa vida na parroquia de Lago, a beira de Lacón, no concello de Maside, cando os pais volven a Galiza desde Bos Aires, cando ela tiña 4 meses, e regresan de novo a Bos Aires cando ela ten 4 anos, e para dar marcha unha rapaza que únicamente sabía falar galego naquele momento. Ben, a Aurora tomou unha decisión no ano 2006, que é unha decisión fantástica para nós, porque ela decide colocar a Galicia, sin ter por qué, en seu, no, xa decía Pilar, no universo, no Atlas Cortázar. Fixadevos que Cortázar está vinculado por vida a 3 cidades fundamentalmente, por vida e por morte, que son Bruselas. Ele nace en Bruselas, está a placa, nace realmente en Ixel. Ixel é un arrabaldo de Bruselas, nace aí no ano 27 de agosto de 1914. Esa é a primeira referencia, Ixel, Bruxelas, de la vida de Cortázar. Eu creo que aquí me aparece Aurora. Vamos a deixarlo aí, Aurora Cortázar, que nos acompañela, porque o que hoxe, quería decir que o que hoxe se saia daqui de Bo, vamos de dedicar a ela, xa que vai estar con nós de alguma maneira tamén, pois vai por ela. Ben, decía que Aurora no 2006 tomou unha decisión que situar a Galicia no Atlas Cortázar. O Atlas Cortázar está formado por varios espacios do globo, hacia de onde nace, evidentemente, Bruxelas, Ixel, a localidade pequena. Cortázar regresa a Bos Aires, en Bos Aires vive prácticamente toda a infancia, a xuventude e a primeira madurez, ata o ano 1950, en que fai a primeira viaxe a París, e ata o 51, en que decide irse a vivir definitivamente a París. Logo, Bos Aires e París, cidade onde dorme, ou onde dorme, sí, onde morre, son as outras dúas referencias vitais de Cortázar. Temos, por lo tanto, as 3 cidades da vida e da morte de Cortázar. Temos tamén os territorios amados polos que loitou nese período no que Cortázar se compromete cos máis desfavorecidos e fundamentalmente asume o compromiso de loitar por unha América Latina diferente e independente da presión do abafamento a que estaba sometida por parte dos Estados Unidos. Eses 2 territorios que tanto ama e o que tanto volve e sobre os que escribe son Cuba e Nicaragua. E logo están os lugares da memoria, os lugares que recollen o que Cortázar foi deixando por aí. Non hai unha fundación Cortázar como hai unha fundación de tantos, en algún lugar onde naceu, onde morreu, non hai. O seu legado está espallado en 3 lugares, que son, basicamente, Madrid,
na Fundación Juan March, onde está depositada por decisión da Aurora toda a biblioteca Cortázar, tamén con alguna documentación. Logo está Princeton, en New Jersey, onde está depositada toda a correspondencia de Cortázar, un elemento de referencia fundamental. E logo está o Cegai, na Coruña, en Galicia, con todo o legado fotográfico e fílmico que a Aurora no ano 2006 decide enviar para aquí. Logo, se queredes, podemos entrar na valoración de que é o que leva a Aurora a tomar esa decisión. Aurora, aquí vedes unha imaxe de Aurora e Cortázar nos anos primeiros de tempo en París, cando deciden, cando viaxan a India, sendo embaixador na India, que tamén está de centenario este ano, ano de salido non, Octavio Paz, aceptan a invitación de Octavio Paz e van alá. Esa é unha fotografía daqueles días. Esta é unha fotografía de Aurora na exposición que se montara en Fonseca, na iglesia da Universidade, cando chega o legado a Galicia con material do legado, organizase unha exposición, e aquí estou eu con ela, acabamos de pasar a Rayuela, a Mariola, dende a terra ata o ceo, e acabamos de rematar o paso por aí. En Bos Aires hai quen di que o máis en galego que existiu na vida de Cortázar foi a Aurora Bernárdez, e hai quen di tamén que Aurora chegou a Galicia, que Cortázar chegou a Galicia por amor. Quen afirma que o fundamental de Cortázar con respecto a Galicia era Aurora e María Ester Vázquez, tamén de orixe galego, de Carril, escritora, foi amiga íntima de Borges, e con Borges deu a esa viaxe europea que trae a Borges a Compostela, e logo Borges xa cedo escribirá aquilo, eses paradoxos del. Santiago de Compostela é unha das cidades máis hermosas que he visto, probablemente a viu cos ollos do corazón. María Ester sempre afirmou que, a mí dixo varias veces, que se quería escribir sobre Cortázar de Galicia tiña que escribir exclusivamente sobre Aurora, pero eu non estou de acordo, non estou exactamente de acordo, porque creo que son máis os elementos e deso imos a falar agora. Por certo, que hai algunhas cousas moi curiosas desa visita de Borges e de María Ester Vázquez aquí. Hospedanse no hostal por consello de Piñeiro. Eles non querían hospedarse no hostal, querían hospedarse nunha pensión. Cando entra Borges en España, sábese que entra, entón escribe o gobernador civil de Coruña desde o Ministerio do Interior e o Ministerio de Cultura dicíndole que ten que levar a Borges ao hostal e poñerle un coche con chofer. Entón, en principio, rexeita isto, pero vai a visitar a Piñeiro, Piñeiro convence do que debe aceptado, entón volven os dous para o hostal e aceptan o coche co que van a Fisterra. Borges visita Fisterra, fan a viaxe de volta por Cee, Carnota, Muros, ata Noia, e en Noia, tocando as pedras gremiais da iglesia de Santa María, chora porque pensou que estaba tocando runas nórdicas. Bueno, este Cortázar de pequeno, que a súa irmá Ofelia Cortázar, que vos decía antes, que nace en Ixel, en Bruselas. O pai, non sei moi ben por que o pai de Cortázar vai a Bruselas nese momento, xunto ca avoa de Cortázar, nai da nai, Victoria, ca nai, Herminia, e ali vai a nacer, nai embarazada, e vai a nacer ali Cortázar. En todo caso, van a un lugar equivocado, nun momento equivocado, porque estando ali está a Primeira Guerra Mundial. Entón, a presión sobre Bélxica é tremenda, eles pasan a Suiza, tiñan facilidade para pasar a Suiza porque a avoa de Cortázar, Victoria, era de orixe franco-alemán, de Suiza, entón consiguen pasar ali, pero a presión en Suiza nace Ofelia, a súa irmá, pero abandonan Suiza tamén pola presión da guerra, máis de ser un país non belixerante, un país que non estaba no conflicto, e van a Barcelona. Cortázar, ali pasan hasta que Cortázar cumple os 4 anos. Cortázar sempre diría que lembra de Barcelona, da súa infancia en Barcelona, os brillos da cerámica do Parque Güell, onde o levaba a nai a xogar cando era pequeno. Regresa logo a Bos Aires,
e habitan a casa de Banfield, a famosa casa das 5 ventanas brancas, que vai salir a veces na obra de Cortázar. E o pai desaparece. A vida marcha, desaparece e nunca máis volverá á vida de Cortázar. Queda pois Cortázar con Victoria a avó, con Herminia a nai e con Ofelia a irmá, vivindo na casa de Banfield, un barrio do Gran Buenos Aires, situado ao sur, un barrio bastante marginal, onde se reúne moita emigración procedente de Polonia, de Italia, de Rusia, de Armenia, tamén de español e galega fundamentalmente. Eses barrios que Marechal recollía nas súas novelas fundamentalmente en Adán Buenos Aires, unha novela que Cortázar dirá despois que é o antecedentes de Rayuela, que dirá que se Rayuela existe porque existiu Adán Buenos Aires de Marechal. Eses galegos que aparecen na novela de Marechal son galegos que viven en territorios como este. Viven aí a infancia, logo, cando remata o ensino medio, aquí vedes como van medrando, Cortázar, cando remata o ensino medio, vais a Chivilcoy, unha cidade da Pampa, próxima a Buenos Aires, a dar clase, e de Chivilcoy vai a pasar a Cuyo, a Universidade de Cuyo, onde dá clase, pero que ten que deixar en 1946 porque hai un conflicto, unha denuncia contra él, porque non era titulado universitario, non podía estar dando clase nunha universidade. Ten que volver e regresar a Buenos Aires, onde se vai ter os títulos de traductor xurado en francés e en inglés, cousa que vai axudar logo para ter o emprego da UNESCO e tamén para traducir non só documentos patentes, como diría a veces, documentos agropecuarios, sino tamén literatura. Este é o escudo dos traductores argentinos. Pero, estando en Cuyo, produce un feito fundamental desde o noso punto de vista, porque en Cuyo coincide dando clase con un escultor, Lorenzo Domínguez, que era un home que estivera aquí durante a Guerra Civil e que, axudando, enrolárase voluntario nunhas brigadas internacionais de voluntarios que tiñan por obxecto non combatir, sino salvar o patrimonio histórico e artístico español, e que balaban as cousas dos museos e as agochaban nos refuxios ou cubrían as esculturas e todo o que era patrimonio. El traballa en Barcelona, Lorenzo Domínguez, como voluntario patrimonial, e cando Barcelona cae, regresa para Buenos Aires. Ese escultor vais a facer amigo de Cortázar e nunha viaxe que os dous fan a Buenos Aires, presentalle a Lorenzo Varela e a Luis Seoane, os dous exiliados, dos exiliados galegos de Buenos Aires. Aí tedes esa homenaxe a Seoane no Tortoni, en Buenos Aires. Aí tedes a Lorenzo Varela, guapo como un actor, e aquí tedes a Arturo Cuadrado. Os tres forman o trío, os tres mosqueteiros, que chaman, que chama Balino Braxe e Xavier Seoane, do exilio en galego en Buenos Aires. Vai a establecer relación con eles, xa se instala en Buenos Aires, procedente de Cuyo, e vai manter con eles moita relación, fundamentalmente nos cafés. A memoria de Francisco Ayala, por exemplo, recolle como Francisco Ayala tamén, como exiliado, compartía mesas de café con Luis, con Lorenzo e con Arturo, e como Cortázar aparecía por ali, moitas veces sentábase con eles. Ademais, establecese un mundo de vínculos, de amizades comuns. Un dos amigos máis importantes nese momento de Cortázar en Buenos Aires é Freddy Goodman. Freddy Goodman é fillo dun xudeu que se fuxe do nazismo, se instala en Buenos Aires. Freddy Goodman é o que ten as gafas na man, aí está nunha parodia de Antroido con un can, no medio está tirando o can, o outro Arturo Cuadrado. Arturo Cuadrado, íntimo amigo de Freddy Goodman, Freddy Goodman, íntimo amigo de Cortázar. Hai quen lembra a Cortázar e Freddy Goodman, os dous de 1,90 de alto, pasando pola rúa Florida, destacando a súa cabeza por enriba da masa de xente que reúne sempre esa rúa. Aquí vedes dúas, bueno, estos son Luis Seoane, Isaac Díaz Pardo, Maruxa, a muller de Seoane, e aquí están dous personaxes fundamentales nestes vínculos que se establecen, que vamos a falar logo deles porque teñen moita importancia no que estamos contando. Aquel de arriba é o abogado Luis Baudizón, tamén escritor,
Desde aquí é Eduardo Jonquieres, o pintor. Íntimos amigos os dous, de Seoane, de Isaac, tamén de Rafael Dieste, e íntimos amigos os dous de Julio Cortázar. E xa veredes logo a trascendencia que estes dous personaxes van a ter. Pero tamén está, por exemplo, Alejandra Pizarnik, amiga, íntima amiga de Cortázar e de Aurora, íntima amiga de Arturo Cuadrado. Este é un dos libros que lle publica Arturo, que lle publica varios, en la editorial Botella del Mar. O grabado é de Seoane, o sea que os vínculos entre eles son moitos. Ana Seoane, a sobrinha de Luís, bueno, este é o bar Londo, Café Londo, donde Cortázar escribiu os premios. Logo volveremos a ir, por eso veres por aí. Aí teñen unha mesa reservada para ele, por si algún día quere volver a escribir, porque aí escribiu boa parte da novela Los Premios. Aquí quedei aí con Ana Seoane. Nesas carpetas, Ana traíame material originalmente mecanografado, corrixido a man por Cortázar, porque Cortázar pasáballe a Luís Seoane obra inédita para ler e para pedirlle a súa opinión. En concreto, por exemplo, un texto ben coñecido é Manual de Instruccións, está nesa carpeta de aquí, ese texto no que Cortázar dá instrucción de como subir unha escaleira, que é un texto famosísimo dele, que está incluído en Historia de Cronopios e de Famas. Ana, que non coñeceu a Cortázar, pero si o seu tío, de que a relación entre os dous era extraordinaria, moi íntima, tamén o decía Aurora. Ben, por exemplo, na relación que manteñen durante tempo, Seoane chega a facer varios retratos de Cortázar e vai a publicar dous na Voz de Galicia, nunha serie de figuracións. Un con barba, este é moi curioso porque Cortázar é un home que ten barba moi tardíamente, como consecuencia dun tratamento médico. El que quería ter barba non a tiña, acaba someténdose ao tratamento médico e ten barba. Pero esta figuración de Seoane está feita casi 20 anos antes de que Cortázar tivera barba de verdade, non? Este era o primeiro libro que facía antes referencia a Pilar, Inspirado polo idioma, e aquí vemos o grabado, o famoso grabado de Seoane que fai Cortázar, xa non en dibuixo como as anteriores, senón que é o grabado. A relación entre ambos é tan intensa, ou entre ambos non, entre os catro, entre Maruxa, Aurora, Luís e Cortázar, que aquí vedes, este é un grabado de Cortázar, ou de Seoane, na parede da casa de General Bourget, o lugar onde vivía Aurora hasta o día 7 deste mes, e que foi o primeiro fogar estable de Cortázar e de Aurora en París. Entón, Cortázar, que sempre adoitaba utilizar as fotografías como postales, escribe: querido Luis y Maruja, aquí va esta foto, un gran premio para el primero que descubra algo conocido. Cuando vienen, con un gran abrazo, Maruxa escribió aquí abaixo: tarjeta de Julio Cortázar y de la entonces su mujer Aurora. As dedicatorias de aquel texto de Cortázar a Seoane, son dedicatorias de libros de Seoane a Cortázar de Aurora, en moitas, en varias, están todas postadas en Madrid, os originais. Hai cartas, as cartas de Cortázar a Seoane están perdidas, non sabemos quen as ten, sabemos que estaban na casa de Seoane de Maruxa, sábese onde estaban, en que caixón, pero no rebumbio da morte de Luís desapareceron. Onde están? Poderíamos especular, pero non sabe nada. Ben. No ano 1943, Luís Seoane, Arturo Cuadrado e Lorenzo Varela, como vedes aí, dirección, fundan a revista Correo Literario, que é unha revista dunha repercusión internacional moi grande, porque ademais é unha revista que convoca a toda a creación da América Latina nun proxecto divulgador cultural de integración. O texto do primeiro número, que é o texto de Luís Seoane, fala de integrar todas as culturas da América Latina e o exilio español con todo eso. De feito, Juan Ramón Jiménez escribe a Lorenzo Varela pedíndolle toda a colección por su precio, porque Nova York non a pode conseguir. Nesta revista de Correo Literario,
No número 15 de agosto de 1944, pouco antes do 30 aniversario de Cortázar, vai aparecer publicado o relato Bruja. O relato Bruja é o primeiro relato que Cortázar vai a publicar nun suporte estritamente literario, porque publicara un nun periódico de Chivilcoy, pero ese relato non pasou a historia. Bruja sí, o soporte tampouco era un soporte estritamente literario, non? O Correo sí o é, vai a publicar aí o relato Bruja, como vos digo, no ano 1944. Curiosamente, nese mesmo número aparece unha reportaxe sobre a escultura de Lorenzo Domínguez. O sea, que estábamos próximos probablemente ao período de coñecemento de Cortázar e Luis Seoane Cuadrado e Lorenzo Varela. Este relato é anterior, a mítica di que o primeiro relato de Cortázar que publica Cortázar de Casa Tomada na revista Personal de Buenos Aires, publicado en 1946. Eso encargouse de crear ese mito Borges, ¿no? Porque a revista a dirixía Borges, e Borges sempre dixo que yo fui el primero que publicou o relato de Cortázar no ano 46, pero non é así. Quenes primeiro publican o relato de Cortázar con valor literario que vai a prevalecer e que está hoxe incluído na obra completa de Cortázar son eles os tres no Correo Literario. Chega ao ano 1945, o exilio considera que, e isto é algo común, conta o Dieste con amargura, que o exilio consideraba que as potencias aliadas non ian permitir que o franquismo continuase tras a derrota das potencias do eixo, e fan as maletas. A mí chaman a atención porque pechan todo e fan as maletas. Eles pechan Correo Literario porque teñen que pechalo con tempo e liquidar porque van a volver, non? E pechan todo e fan a maleta para volver e non volven. Entón, Dieste fala do segundo exilio, que é moito máis doloroso que o primeiro, porque o primeiro foronse ca esperanza de volver en pouco tempo, e o segundo saben que van a tardar moito tempo en volver, e que empeza logo da victoria dos aliados en 1945. Entón, Lorenzo Varela, Luis Seoane e Arturo Cuadrado atopanse con que o proxecto que mantiñan non sigue, pero continúa. Sigue no exilio. Entón, Lorenzo Varela e Luis Seoane van a fundar a revista Cabalgata, unha revista bastante semellante, quizás un pouco aliviada con respecto aos contidos culturais, xa van metendo tamén algo de moda, algo de cine, alguna variedade máis, porque a mellor son outros os tempos, pero unha revista que sigue a mesma liña que mantiveran en Correo Literario, e aí van a publicar en 1948 o relato, un dos relatos fundamentales xa na historia de Cortázar, que é Lejano, Diario da Nina Reyes. Non o vedes moi ben, esta revista é original, está moi deteriorada, librería de Lance de Caio de Corrientes, é da que dá. Pero bueno, aí está o relato. Este é un relato fundamental porque xa hai elementos esenciales do que vai a ser a narrativa posterior de Cortázar que están aquí, como por exemplo o tema do doble, ese tema de personaxes que se desdobran, está xa aí tratado de unha maneira absoluta e definitiva, tal como vai a continuar tratando o resto da súa vida. Pero Arturo Cuadrado e Lorenzo Varela fundan unha editorial que é a Editorial Nova. E na Editorial Nova un xoven traductor que xa con título de traductor xurado encarga de traduccións. Entón, eles van a publicar El hombre que sabía demasiado, de Chesterton, Memorias dunha nana de Walter de la Mare. Decir que en Cabalgata non só publica ese diario, sino que publica máis de 40 recensións asinadas por él, entre elas a de la Nausa de Sartre, e outras moitas críticas literarias que él dirá que escribiu para Cabalgata anos despois, o dirán sin asinar. Outra referencia fundamental na relación de Cortázar cos galegos do exilio é Rafael Dieste. Rafael Dieste, moi amigo de Luis Baudizón, viaxa con Carmen Muñoz a Europa e acepta en Cambridge o traballo de quedarse ali durante un par de cursos, é algo máis o que queda ao final, de lector. Eles encarganlle a Luis Baudizón, escritor pero sobre todo abogado, que se ocupe das súas cousas en Bos Aires e que busque alguén que ocupe o seu
piso na Rúa da Valle. Eles vivían no número 376, nun piso 12. Aquí non vedes o piso 12 porque os cortes, a foto era moi difícil, porque a rúa é moi estreita. Entón, perdón. De aquí para ali hai dous escondidos detrás desta liña, e aquí hai outros tres escondidos. Pero sai un 12, que é o piso que era, nesa, arriba de todo, naquela azoteína, vivían Carmen Muñoz e Rafael Dieste. Luis Baudizone ten que ocuparse de meter dentro a alguén de confianza que pague aluguer e que manteña o vínculo de inquilinos que tiñan co propietario, e Luis Baudizone mete no piso a Julio Cortázar. O piso era un piso pequeno, pero era un piso fantástico, e Cortázar vai quedar con todo. Vai quedar co retrato de Carme de Colmeira. Aquí debe estar un cuadro de Seoane do que Cortázar vai a falar varias veces na súa obra. O piano, os libros, queda todo ali, e el convive con todo iso. Hai moitas referencias nese tempo da vista que se ve dende a fiesta, dende esa fiesta, ves esta vista. Ves esta vista, e aí ao fondo está o río da Plata. Cortázar escribe: baixa o río color de león, hoxe o río vai revolto, los faroles en el canal. As referencias no que escribe no tempo que vive nese piso son continuos. Tamén Dieste lembrará a vista que se vía desde ese piso como algo maravilloso. Hoxe non se ve iso porque isto de aquí é Porto Madero, sabedes que toda esta zona de Porto Madero hoxe está, estes edificios que eran máis industriales están rehabilitados como restauración, como restaurantes, residencias universitarias, facultades, pero aquí, en toda esta zona de Ensanche, medraron edificios enormes de cristal e tapan a vista que antes tiña isto. O sea, hoxe esta vista, esta primeira parte é posible que sí, pero toda esa parte do fondo seguro que non. Cortázar sabía de Rafael Dieste desde moito antes, porque o piso vai a lugar no ano 49, probablemente conoce a Dieste de os cafés, non? Pero no ano 40, Cortázar, desde Chivilcoy, escríbelle a unha amiga e dille: si quiere conocer un poeta íntimo, sincero y digno de estima, busque un libro que se llama Rojo farol amante, de Rafael Dieste. No ano 40 acababa de ser publicada a edición que fan Seoane e Lorenzo Varela en Buenos Aires. Carmen Muñoz é a lembranza de Cortázar. Ela di que efectivamente iban aos cafés, pero por ali aparecía un mozo alto que quería ser escritor e que falaba moito e que era Julio Cortázar. O mismo, máis ou menos, a lembranza de Francisco Aldebar. Entón, se vou moi despacio, dime, non? Neste apartamento, Cortázar vai escribir tres libros que son tres libros relativamente importantes xa, que son a primeira novela que escribe El examen, que é a última que publica porque se publica póstuma. Desa novela vai a sair esa frase que collen para o primeiro libro: los gallegos respiran por el idioma. Eu me he dado cuenta che de que los gallegos respiran por el idioma. Tienen dos personaxes. Vai escribir Los premios, a primeira novela que publica, se ben non é a primeira que escribe, e que vai a ser unha novela xa dunha relativa trascendencia. E vai escribir sobre todo Imaxe de John Keats, esa viaxe maravillosa co poeta inglés a través da súa poesía, na que Cortázar vai metendo a súa vida. É un diario doble, no que el fala de, conversa con Keats, traduce poemas de Keats, interpreta a poesía de Keats. É un libro fantástico, ademais de teoría poética, para min maravilloso. Neste libro, Cortázar vai a falar de Eduardo Blanco Amor, de Luis Soano, os cuadros que ten diante, vai a falar de Lorenzo Varela e vai a falar de Mariquiña Valle-Inclán. É dicir, que as referencias galegas neste libro, que impensable, por outra parte, que poder haber esas referencias, non deixan de ser curiosos. Escribe os premios, isto é el altarcito que le tienen en el hombro a Cortázar, a Julito, porque ali escribiu os premios. Hai unha cousa curiosa, é que esta é La Maga. La Maga,
a maga de Rayuela existiu de verdade. E a maga de Rayuela foi unha gran contrincante de Aurora na vida de Cortázar e supoño que as dúas intentaron dar o millor de sí na conquista de Julio, que era, como di Moncho Caride, tiña un pouco o aspecto de actor de Julio a veces. Cortázar escríbelle Cortázar coñece a Edith Arón, que vai a ser a maga de Rayuela, coñece na primeira viaxe que foi a París e só nos anos 50 que ven unha historia apaixonada como é a historia da novela. Cortázar regresa a Buenos Aires e manda unha carta e dice: escríbame a la calle Lavalle 37612C, que é o piso de Rafael Dieste. Decía, trae aquí a colación a maga porque a maga é un personaxe moi importante na vida de Cortázar, non só por Edith Arón, é un personaxe importante na vida de Cortázar, non só porque vai a dar a maga, senón polo que supón de rivalidade para Aurora. Aurora xa saía con Cortázar do ano 49, Cortázar vai a París no ano 50, conoce a Edith Arón, mantén a relación con él, volve, mantén correspondencia e Cortázar só quere volver para París. Supoño que porque tamén a estaba esperando ela ali. Cortázar volve a París e Aurora vai, anuncia que vai a ir para xunto dele no Nadal de 1951. Entón, isto é moi gracioso. Entón, é un pouco cotilleo, pero a vida é así, tamén é este cotilleo, e nos pode dar a dimensión de todos os tres. Entón, Cortázar pregúntalle a Edith Arón: que prefieres pasar conmigo, la Navidad ou el fin de año? Entón, Edith Arón, que tiña un pouco briga moral de pasar no Nadal co pai, dille: fin de año. Entón, día Edith Arón, nesta entrevista publicada polo diario La Nación, no seu suplemento, di Edith Arón: nunca me arrepentí lo suficiente de aquella decisión, porque quien pasó con él la Navidad fue Aurora y yo ya no llegué con tiempo al fin de año. Foi Aurora que conquistou o chegar alá, xa definitivamente. Pero bueno, traía a colación un pouco con a indicación de que te escribís aí este tamén porque era marcar un pouco a relación. Edith vai a ter moita importancia, ademais logo, porque vai ser traductora de Cortázar e vai haber un conflito enorme entre os dous, pero eso xa é outra historia. Outra das referencias fundamentais na vida de Cortázar con respecto a Galicia é Paco Luis Bernález. Paco Luis Bernález é medio irmão de Aurora Bernález, é o gran poeta argentino, premio nacional, que pasou unha temporada bastante longa nos anos 20 en Galicia. Aquí traballou no Faro de Vigo e no Pueblo Gallego, tamén viveu en Madrid antes, logo vai a ir a Portugal. É unha relación que vai ter relación con boa parte dos intelectuais españoles que coñecen Madrid nos anos 20, vai a coñecer a parte da xeneración do 28 e a parte da xeneración do 27, vai a coñecer a Machado, a Pío Baroja, a Juan Ramón, vai a coñecer a Lorca. Logo en Galicia vai a facer moi amigo de Dieste, que non conta, vai a facerse moi amigo de Rafael Dieste, frecuentaba sempre que podía, que vivía en Vigo e a Ourense, pero ao final era de Ourense, de Maside, os pais, e a Ourense a visitar a Vicente Rexo, con quen tiña unha enorme amizade. Tiña unha enorme amizade o Cándido Fernández Mazas, o pintor anarquista ourensán, que tan mal final tuvo despois da guerra. Mantiña unha relación moi intensa con Roberto Blanco Torres, con Rafael Dieste, con Cunqueiro, con toda esta xente mantiña unha relación grande. Este é un retrato que lle fai Cándido Fernández Mazas, o dibuixante pintor de Ourense, que a mí parece fantástico polo trazo, ese dibuixo que tiña Cándido, fantástico, pero ademais Paco Luis encárgalle que lle faga os anagramas para toda a correspondencia estranxeira. Esta é unha caricatura de Maside nos tempos de Vigo. Este é o banquete de despedida cando se marcha de Galicia para Portugal no ano 1924. Eu non distingo moito a xente que pode ver aí, pero, bueno, esa foto é dese día do... El mantén unha relación tamén intensa con Blanco Amor, con Valle Inclán, con Blanco Amor no tempo, e hai moita correspondencia de Paco Luis a Blanco Amor está en Ourense, na biblioteca de Arturo de Blanco Amor, na biblioteca provincial. A correspondencia de Blanco Amor a Paco supónse que está no despacho de Paco, que conserva baixo chave, que non deixa entrar a ninguén, o fillo de Paco Luis Bernález en Bos Aires.
Paco Luís vai ser un grandísimo poeta con unha evolución no tempo cara a unha poesía mística, moi religioso. Eso vai a facer que nos primeiros meses do alzamento do golpe de Estado sexa franquista, pero a xiña, cando ve que lle matan os amigos, que morre Lorca, que morre Roberto Blanco Torres, el xa abandona o seu posicionamento. Eu creo que, creemos que era franquista porque chegou a Buenos Aires a noticia transmitida de queima de conventos e todo isto, entonces eu consideraba que hacía falta algo desde o seu posicionamento tan cristián para defender todo isto. Eneira Vilas que lembra unha conferencia de Paco Luís Bernardo do Centro Galego de Buenos Aires a que asiste Julio Cortázar e do brazo de Aurora Bernárdez a escutarlle falar de Rosalía. Apoiou o franquismo, pero todos os exiliados e toda a esquerda galega foron amigas dele, amigos dele, e mantuveron esa amizade, esa lealdade no tempo. Blanco Amor, todo o exilio, Luís, Lorenzo, Dieste, Arturo. E cando a Galicia exterior, a Galicia da migración e do exilio, decide plantar cara ao goberno de Franco, que acababa de entrar na UNESCO, presentan a denuncia diante da UNESCO na primeira conferencia que a UNESCO celebra en Montevideo no ano 55, creo que, denuncian a prohibición de ensinar e de escribir e de publicar en galego e exixen a UNESCO que revise o tema de poder aceptar a alguén que a un Estado membro que fai iso con a lingua, o discurso, o texto, o texto de defensa do galego escrito en Bos Aires vai ser de Paco Luís Bernárdez en cargo do exilio da migración galega, tanto de Montevideo, de Uruguai, como de Bos Aires. Alcántara é un libro que escribe aquí, que publica cando chega a Bos Aires, e deste libro vai a facer unha recesión, unha crítica moi fermosa en Nós, na revista Nós, Roberto Blanco Torres. Paco Luís tamén vai escribir poemas e relatos na revista Nós e tamén na revista Alfar, no tempo que está aquí, e logo publica Florilegio del Cancionero Vaticano, que é un libro que ten Cortázar na súa biblioteca. Cortázar vai a falar da literatura galega portuguesa medieval, unha das maneiras que tuvo a hacer probablemente foi o que escribiu. Esta é unha foto de Paco Luís xa maior, de regreso a Bos Aires, porque foi embaixador de Argentina en España, con Reque. Outro Paco fundamental na vida de Cortázar, e vamos avanzando cara ao final, é Paco Porrúa. Paco Porrúa, galego de Corcubión, que naceu no ano 1922, hoxe vive en Barcelona, é un dos grandes editores do século XX, sin dúda. Porrúa nace en Corcubión, pasa aquí unha temporada e con 6 anos os pais marchan para a Argentina, pero non para Buenos Aires, marchan para Comodoro Rivadavia, de maneira que ele conta, ainda a mí contou, conta hoxe, que para ele o mundo cambiou radicalmente, porque de pasarse a vida en Corcubión, en Oza do Río, onde pasaba meses de verán, ou en Ferrol, onde estaban os seus tíos, xogando como torero na rúa e buscando tesouros napoleónicos e visitando os castros, pasa a ter un amigo en Comodoro de Rivadavia que era o fillo da muller que lle planchaba a roupa a nai, e non tiña nadie máis, e non tiña nin castros, nin tesouros os franceses, nin nada, porque todo era un páramo de vento, porque vivían nas afugas. El di que é un galego sin nostalgia, pero eu, na súa casa en Barcelona, na terraza, mirando para o Tibidabo, díxome, polas mañanas, cando me levanto e veo o sol que dá en este Tibidabo, me parece estar viendo el monte del Pino, delante de Corcubión. Sin nostalgia, sí, pero as cousas van como van. Bueno, o editor, vai a ser un gran editor porque é o director de edicións de Sudamericana, vai a serlo durante moitos anos, e vai a ser o responsable da publicación de casi toda a obra do boom. Ele é o responsable, por decisión personal, de publicar 100 anos de soledad. Ele vai a publicar prácticamente todo o Cortázar hasta Salvo e Crepúsculo, publica todo o Cortázar, vai a publicar a Vargas Llosa, vai a publicar a Onetti, a Sábato, todo o que podades pensar do boom pasa polas mans e pola decisión de Paco Porrúa. Paco Porrúa ten unha doble condición como editor, traballa por conta allea en Sudamericana como director de edicións e traballa por conta propia como propietario de Editorial Minotauro. A
Terem Minotauro é unha editorial de literatura de ciencia ficción e de literatura fantástica, vai a publicar Historia de Cornopios e Bezones, que non era un libro que a mellor tivese moita calidad sudamericana, un libro fantástico, porque inventa un mundo con Cornopio, Famas e Esperanzas, Cortázar, e ele decide publicarlo aí, vai ser un éxito rotundo. Pero a mí sorprende o ollo que tiña, porque é a primeira editorial en castelán que xa faise con todos os dereitos de toda a obra de Tolkien. Eso me parece fantástico, o ollo que tiña. Bueno, vai editar a Bradbury, a Wells, e xa digo que en Sudamericana vai a editar a todos os grandes. A correspondencia de Cortázar con Porrúa ten máis de 100 cartas, é unha correspondencia moi importante, non só desde o punto de vista literario, que tamén literario, pero desde o punto de vista humano. Fixadevos neste fragmento que, para dedicarme como era Cortázar, Porrúa, me indicaba, eu dicía, así, esa carta tan bonita, e me dicía, esa tamén que bonita, pero non esa. Entón me dicía, non é esta obra, non é esta tampouco é. Entón digo, bien, o que eu che digo é que tal vez non tes anotado é unha na que fala do agradecemento que lle gustaría transmitir e comunicarme a min, e di que iso é difícil entre homes, que é preciso o escenario dunha confitería, dun café, pero logo di esa frase, logo de advertir que esas cosas non se din, di esa frase, pero todas estas cosas que non se han dicho están dichas para sempre. É mesurado, di Porrúa, é mesurado, e o tempo mostra unha grande paixón. En Julio nunca verás un individuo que se tira dos pelos, é unha persona que reacciona aparentemente con mesura, pero que é capaz de vivir unha grande paixón. A relación entre os dous foi unha relación fundamental, e ese outro dos galegos importantísimos na obra de Cortázar. No ano 1956, e por amor, seguramente, Cortázar acepta a invitación de Aurora a vir a Galicia por primeira vez, aproveitando que teñen un congreso da Interpol, con traductores os dous, en Lisboa. Dan unha viaxe por España, en Toledo, bueno, acompañados a veces por Paco Luís en súa muller, Paco Luís este, daquela embaixador de Buenos Aires en Madrid, está Aurora, desde Julio, un pouco aire de actor de Hollywood si ten, a subida, fan un percorrido por aí adiante e veñen aquí. Eu creo que estas fotos están misturadas no legado, pero eu creo que claramente estas dúas son da primeira viaxe e as outras son da segunda. Esta, eu creo que isto é a Porta Santa, non? Debe de ser a Porta Santa en Compostela. Non? Non. Entonces, claro, San Xerónimo. Isto... Agora en Compostela, veñen a Compostela, toman uns pulpos deliciosos. E Cortázar vai escribir unha carta maravillosa a Jonquiers, das que vos vou ler a parte que fala de aquí, porque é unha carta extraordinaria, fermosa, e que para min, creo que como galego, é unha emoción. De Salamanca nos largamos nada menos que a Santiago de Compostela, deliciosa ciudad donde comimos unos pulpos gloriosos. Te acuerdas del pórtico de la Gloria en la catedral y los soportales, las plazas por la noche, ese tono tan distinto de Galicia. Creo que para mí el gran descubrimiento de este viaje por inesperado fue el paisaje. Cuando volvíamos de Santiago a León en tren, anduvo toda la tarde junto al río Miño. Pegado a las ventanillas no podía creer que eso fuera verdad. Comprendí de golpe la poesía galaico-portuguesa, esa presencia del verde, de los ríos, del Égloga, Orense, Redondela, las rías, los viñedos infinitos, con las cepas apuntaladas por sostenes de granito, como pequeños dólmenes que brillan entre el verde. Me he prometido, y ahí ven o título de este libro, me he prometido, si alguna vez tengo un deux chevaux, unos caballos, un coche, llevarla a Aurora, a Galicia, instalar cuarteles de primavera en Redondela y dedicarme a los paseos, a la pesca y a herborizar como Rousseau. Pienso que la falta de propaganda me ha embellecido el paisaje. Uno está un poco harto de oír hablar con grandes aspavientos de las vegas andaluzas, que son muy hermosas, sin duda, pero menos, mucho menos que el paisaje gallego. Y el Miño es un río como he visto pocos, y la gente, como la del resto de España metida para adentro y llena de verdad y de tristeza. Esa carta que lle escriben, esa primeira testemunha que nos queda de Cortázar, desa primeira viaxe do ano 1956,
e algo debe de pasar porque en 1957 volven no mes de xullo e van a Nigrán, Praia América, e aí tamén fan excursións polos arredores, todas as tardes cando se quedan por ali suben a Gabamar desde o Monteferro, pero van polas corredorias, e aquí Cortázar, estas son as fotos do legado, hai varias, unhas feitas por Cortázar e outras por Aurora sobre quen este retratado. Cortázar escribiu en todas algo por detrás, fala dos tipos de hórreos, fala dos cruceiros, dos que lle gustan máis e dos que lle gustan menos. Aquí temos a Aurora nun cruceiro. Esta foto para min é espectacular. Esta foto de Aurora, estou enamorado de Aurora. Estou enamorado de Aurora de 94 anos, que é maravilloso, pero desta foto para min parece impresionante. Aí no cruceiro da Ponte da Remallosa, que tamén no libro vedes que está Cortázar tamén na Ponte da Remallosa. Esta é outra toma na mesa. Está Cortázar, iso que vedes na man, ten a man vendada, non dice, non por malvaje, non porque sea un personaje de la noche, sino porque me quemou el sol. Aquí vemos a Aurora diante dun campo de millo, ao fondo está Monterreal, eu creo que é Bayona, é o Monterreal aí. Aquí é onde Cortázar anota os tipos de hórreos e anda buscando o nome con que se diferencia este dos demais, anda aí escudando en etnografía tamén. Aquí está a Aurora en Nigrán, aquí está a Aurora en Boa, en Carreiro, aquí está Cortázar tamén no medio dos piñeiros. Esta foto que ven agora está moi mal, pero bueno, aí se lle ve en vez de con chaqueta, non sei que facía Cortázar no mes de xullo, vestido así, paseando os piñeiros do país. Eu podía ir, aquí, con jersey ali ao lombo, bañase. Aurora, ele escribe unhas cartas tamén nesta viaxe, no que di que se bañan, que xa se bañou como Poseidón, estuvo damnificado porque lle entrou a area nun ollo, que hai moito vento, que está nun hotel de argentinos, de galegos retornados da migración de Buenos Aires, que lle chaman os argentinos do país, además de que está todo cheo de alemáns. Curiosamente, di, el hotel está enchido de robustos e aburridos alemanes, todos os cuales leen en versión germánica con Wittgenstein, lo que vento se dio. E non está mal, porque el viento é o gran tema desta región. Debía haber unha nordestada tremenda, desas de xullo, peleaban contra ele. Bueno, son varias as cartas que escribe, estos son cartas nos que lle escribe a Ana María Barrenechea contando a súa estancia en Nigrán. Algo debeu quedar aí porque anos despois, en 1965, casi 10 anos despois, Cortázar escribe unha carta a Sara e Paul Blackwood, na que dice: sabes unha cosa, Aurora se foi a Mallorca mientras yo estaba en Teherán e volveu moi contenta e tostada. Cada vez tengo máis ganas de darme unha volta por España. Hace ya muchos años que anduve por allí e me gustaría volver a Galicia. Escribe 9 anos despois, así que algo de sono e algo de desexo debe de quedar. Vamos chegando ao final porque a última parte sería falar de que galegos aparecen na obra de Cortázar. Galegos hai, eu cando li por primeira vez a obra de Cortázar non me decateime cando empecé con esta tema, espero liberarme agora pronto dela, porque, bueno, si hai galegos. Eu preguntaba de agora, pero son galegos ou son o xenérico emigrante español en Buenos Aires con esa referencia igual que en Cuba e todo galego, se dicía agora? Non. Julio era exacto. Cuando ponía gallego era porque era gallego. Él sabía perfectamente quiénes eran los gallegos e a mí non só me llamaba Bloch, sino que tamén me llamaba Galleguita. Hai textos nos que Cortázar distingue perfectamente cando fala do seu traballo en organismos internacionales de traductores. El fala de que comparte a traducción con colombianos, con argentinos, con vascos, catalás e galegos, e non distingue perfectamente. Me supoño que un dos galegos será Valente. Na novela de examen, unha novela que, como decía antes, é a primeira que se publica, é a última, é a primeira que escribe e a última que se publica porque é póstuma. Cortázar, bueno, a cidade está, Buenos Aires está coberto de néboa, non funciona o metro, hai socavóns, e os personaxes deambulan pola cidade intentando chegar á Facultade de Letras, onde teñen un examen,
pérdense. Entón, en un determinado entran nun bar, no bar están os argentinos comendo asado. Entón, mira como lastra a mí esta barra, din entre os protagonistas entre eles. Hai un camarero galego, ademais, aí que fala do jaguareté, do felino das selvas de Paraguai e do norte da Argentina. Pero aí é onde Cortázar vai a decir aquilo que figuraba no primeiro libro. Yo he comprobado, che, que los gallegos respiran por el idioma, porque o bar donde entran en un bar de galegos. Na primeira novela que publica é Los Premios. Os premios é un premio de lotería que un grupo de persoas ganan e que consiste nunha viaxe en barco e que vai ser un desastre, ademais de unha cousa misteriosísima. Aquí temos un personaxe impresionante que é Galo Porriño. Galo Porriño xa me diredes onde pode ser. Galo Porriño é un personaxe moi negativo na novela, pero que probablemente responde ao concepto de cacique, quizás, que ele escoitaría falar aos galegos nos cafés. El laborioso gallego que supongo llegó al país como casi todos sus congéneres y trabajó con la eficacia que los caracteriza en nuestras pampas proclives a la siesta. Galo Porriño é un dos grandes protagonistas da novela Los Premios, para mal, fundamentalmente, pero el examen de Los Premios son dúas novelas escritas en Buenos Aires e, por lo tanto, estaría justificado galego saber. Pero que fai un galego en 62 modelo Palarmán, que é unha novela de París, escrita en París? Pois un dos grandes personaxes desta novela, non dos amigos do exilio que andan pola cidade, pero sí o propietario do bar Cluny, onde se xuntan todos os protagonistas e que é o único lugar que teñen unha cidade inhóspita para sentir acougo, cuidados por Curro é galego. Ademais, Cortázar di un galego que é como el viento del que habla Fray Luis de León. Fray Luis de León fala, cando fala do vento, non hai dúda de que vento se refire, porque o vento do norte procedente de aquí, que non ves cuanto acontece turbarse el aire todo en el verano, el día se ennegrece, sopla el gallego insano y sube hasta el cielo el polvo vano. Decía Luis de León, esa é a referencia que Cortázar toma para situar o personaxe, logo non temos dúbida nenhuma. Nos relatos hai moito personaxe galego moi singulares, como a enfermeira de día na señorita Cora, un relato fantástico, Diario para un cuento, os galegos en la escuela de noche, pero non vamos a entrar en moitos máis. Hai referencias sutís ao que é Galicia e a galeguidade, porque no libro este é el dragón, co que Cortázar viaxa e fai o percorrido pola autoestrada, acompañado de Carol Dunlop, a súa segunda muller, publican Los autómatas de la cornopista. Aquí Cortázar escribe, porque pasan cousas raras na autoestrada, e Cortázar escribe: yo siempre he escuchado que las brujas a verlas que brujas a ver no hai, como é o noso, que non existe, pero a verlas las hay, dicen, non? O sea, que eu creo que iso tiña que vir de alguén de nós. Pero hai unha proba, se alguén quixera pensar en hasta que punto Cortázar podía ter interiorizado o que era o concepto de Galicia, hai unha cata que a mí me parece que é principal. Cortázar, cando escribe Rayuela, leva un caderno, como levamos todos os que escribimos, un caderno no que vai tomando notas do que vai sendo Rayuela e do programa de Rayuela. Ten moitas dúbidas co título, non sabe que título poñerlle a novela. Entón, hai unha páxina na que vai anotar como se di Rayuela en varias linguas. Iso está recollido os manuscritos nun libro de Ana María Barrenechea, que escribía antes falando de Viaxe a Galicia, que é Diario de Bitácora de Rayuela. Entón, ele vai a recoller como se di Rayuela, ou la Rayuela, en castelán, varias acepcións. En catalán, en inglés, en francés, e hai un lugar en que pon Mariol, La Coruña, Galicia. E son as linguas dele, porque o castelán por razóns obras, o inglés e o francés porque son as linguas das que é traductor, o catalán porque quedou aquela vinculación e aquela lembranza de Neno dos Brillos, del Parque Güell, de cando era neno. E o galego só están 5 linguas. Eu creo que non o pon en italiano, nin en polaco, nin en chinés, nin en xaponés.
o pon en 5 linguas que para él supoño que eran importantes buscando un título, ¿no? Al final decídese por Rayuela. Xa para rematar, hai amizades logo posteriores, xa en París, que tamén marca de alguna maneira a súa relación con nós. Está a relación con Ramón Chao, unha relación moi interesante, moi importante. Ramón vai a entrevistar, neste libro recolles unha entrevista inédita en Radio Francia Internacional que le fai Ramón Chao, que Ramón me deixou transcribir e publicar aquí entera, que é unha entrevista con Cortázar moi fermosa, moi interesante. Viaxan xuntos a Cuba, teñen problemas cos barrios rusos, teñen que facer escalas inesperadas en Canadá, van ali un fin de ano e asisten ao Festival del Tropicana do réxime os agasalles. Esta relación con Antonio Pérez Prado, que é unha relación moi pequena, pero que supón correspondencia. Esta carta, por agasallo de Antonio Pérez Prado, está no meu poder, é un original moi gracioso, porque Antonio Pérez Prado manda un libro que escribira que se titulaba Que es la sangre. Antonio Pérez Prado era un fillo de admiración, moi defensor do galego, escribiu os galegos en Buenos Aires, era un embaixador de Galicia do galego en Buenos Aires principal, ainda que non naceu aquí, pero logo despois moitas veces. Entón, conoce a Cortázar en unhas circunstancias difíciles no maio de 68 en París, non vamos entrar niso, pero logo escribelle, mandalle un libro que ele era médico do Centro Galego, o médico de María Estevázquez, morreu no ano 2009, e mandalle un libro que se titula Que es la sangre, no que Antonio Pérez Prado, que a súa ironía, era moi ingenioso, moi irónico, moi divertido, escribe un tratado sobre a sangre que é mexarse de risa todo o tempo. Tamén escribe un tratado sobre a medicina tradicional galega na obra de Shakespeare. O sea que... E aquí, aquí Cortázar contesta, ¿no? El vino lleva a pensar en la sangre y es el momento de agradecer el envío de su libro. Al final está diciendo que brindarán con vino, ¿no? Bueno, esta é unha carta a Valente. Valente tamén foi amigo deles, ainda que logo a relación que pervive, a relación con Aurora, e non con Valente, porque con Valente vai ter un problema cando o caso Padilla en Buenos Aires, ou en La Habana, o escritor que encarcela o réxime, van a ter posicionamentos diferentes. Vai a estar Neira Vilas, vai a estar Mariquiña Valle Inclán, vai a estar Antonio Pérez Prado, como decía, María Casares, pero hai unha relación última de Cortázar que é moi interesante, a min emocioname moito, porque cando Cortázar queda só, xa enfermo, e morre calvo, el queda moi tocado da morte de Carlos, moito máis nova que ele, probablemente morta por algún contagio da enfermedade dele. Cortázar busca refuxio nos lugares dos amigos, onde pode. No estudio de Leopoldo Noua, en Noyer Xigmar, busca refuxio moitas veces, vai de mediodía a comer o asado. Aquí están, vedes aquí o asado, vai Leopoldo, outros amigos, vai a comer aquí en Cortázar, triste, profundísimamente triste, xa nunca máis vai a recuperar o ton vital, vai a morrer enseguida. Pero tamén de noite, a cear, frecuenta moito a casa de Leopoldo, un lugar que escolle como un lugar de acollida, de refuxio de amigo, porque ademais ele acaba de escribirlle un texto fermosísimo a Leopoldo para unha exposición en Madrid, na que lle fala dos piorins, os fíos que van a sair tamén en Rayuela, en máis obras, en máis textos de Cortázar. Esta é unha das últimas relacións de Cortázar con nós. Decirvos que a relación de Aurora e Cortázar escribiu un texto fermosísimo Mario Vargas Llosa. Aurora decía, Mario es muy aurorista. Escribiu un texto moi fermoso que figura no linear das obras completas de Cortázar, que se titula Las trompetas de Bellar, que di, se pasaban, un trozo deste texto recolleron o outro día no texto que publicou no País o día seguinte da morte de Aurora. Se pasaban os temas un al outro como dos consumados malabaristas, e con ellos uno non se aburría nunca. La perfecta complicidad, la secreta inteligencia que parecía unirlos
Era algo que yo admiraba y envidiaba en la pareja, tanto como su simpatía, su compromiso con la literatura, que daba la impresión de ser excluyente y total, y su generosidad para con todo el mundo, y sobre todo con los aprendices como yo. E nada máis. Muchas gracias por escutarme.